Espíritos das nevoadas veigas. Corvos píntigas e meigas, feitizo das mancineiras, podres caniotas furadas, fogar dos vermes e alimanhas. Lume da santa compaña, mal de ollo, negro meigallo. Cheiro dos mortos, tronos e raio, uveo do canto. Pregón da morte, fuciño do sátiro e pé de coello. Pecadora lingua da mala muller casada cun home vello. Averno de Satán e Belcebú, lume dos cadáveres ardentes, corpo mutilado dos indecentes, peidos dos infernais cus. Musido da mar embravecida, barriga inútil da muller solteira casada cun home vello. Ai, temos que comprimir o falar dos gatos que andan a xaneira, a guedella porca da cabra malparida. Con este fol levantaría as chamas deste lume que asemella o inferno e fuxirán as bruxas. ¡Fusirán as bruxas! A cabalo das súas escobas, índose bañar na playa das areas gordas, oíde. Oíde. Oíde os ruxidos que dan as que non poden deixar de queimarse no aguardente, quedando así purificadas. E cando este brebaxe vaise polas vosas gorxas, quedadedes libres dos males deste ano que queda atrás, e a vosa alma será libre de todo embruxamento. Forzas do ar, terra, mar e lume, a vos fago esta chamada. Si é verdade que tendes máis poder que a humana xente, ei, ti agora facede cos espíritos dos amigos que están fora, que eles participen con nós desta queimada.